Comparecemos hoxe aquí diante dos medios de comunicación para informarvos dun caso grave de caciquismo e discriminación no acceso ás prazas nun obradoiro de emprego organizado polos concellos de Amerca, Cartelle e Ramirada. O pasado 6 de outubro deste ano celebrouse na sede do Concello de Amerca o proceso de selección dos alumnos e alumnas traballadoras dese obradoiro. Un obradoiro de emprego de formación en actividades auxiliares en viveiros, xardíns e centros de xardinería e de operacións auxiliares de albañilería de fábricas e cubertas. Bueno, das 68 persoas inscritas concorreron 63. O BNG obtivo entre as aspirantes da Merca e de outros concellos testemunhas de como se levou adiante este proceso no que se deron varias irregularidades. O día 6 por a mañá, as aspirantes agardaban na rúa diante do Concello da Merca para ser chamadas de 3 en 3. Unha vez dentro da casa do Concello eran atendidas por cada unha por unha persona. Tiñen que presentar o DNI e despois unha serie de documentos acreditativos cos que recorrían o concurso de méritos, o que a normativa se coñece como valoración obxectiva. Bueno, este trámite prolongouse entre 5 e 10 minutos na maioría dos casos, e iso foi todo. Uns días despois aparecen os resultados. E na publicación, cada unha das aspirantes recibía 2 notas. Unha, a puntuación de valoración obxectiva e outra de valoración subxectiva. Ninguna das 63 aspirantes foi sometida ao que a normativa se coñece como valoración subxectiva ou unha entrevista. Os concellos organizadores, o sea, Amerca, Cartelle e Ramirás, incumpriron as súas propias bases. No documento das bases que se asinou o 23 de setembro, o Consello do Concello de Amerca establecese no punto 11 a entrevista como parte do proceso de baremación. A entrevista é unha parte fundamental dado o seu peso na nota final, dado que as aspirantes podían sumar hasta 8 puntos, máis que ningún dos outros apartados do baremo. Como acaba de dicir a miña compañeira, e eu destaco e subleno, nas bases figuraba a realización dunha entrevista, que era unha puntuación subxectiva que non se chegou a realizar. Ata onde nós sabemos, non se lle realizou a ninguén. Ademais, e sumando irregularidades ao proceso, o obradoiro non só incumpriu as súas propias bases, provocando sensación de caciquismo e discriminación neste tipo de procesos, senón que tamén incumpliu a normativa da Xunta que regula este tipo de procesos. En concreto, incumpliu o artículo 10.2 de 31 de decembro de 2020 da Consellería de Emprego e Igualdade. Este artículo indica que no caso de realizarse unha selección nas bases pola valoración subxectiva tendrían que salir publicadas primeiro as notas da entrevista, que era a valoración subxectiva, antes de sacar a valoración obxectiva, que sería por os méritos. Eso non se chegou a facer. No caso do obradoiro da Merca, Cartelle e Ramirás, o BNG rexistrou mocións nos 3 concellos pedindo explicacións e que se investigue e se explique por que no proceso de selección do alumnado do obradoiro Riarnoia non se realizou a entrevista que figuraba nas bases da convocatoria. Estes obradoiros duais son competencia da Xunta de Galiza, que é, en este caso concreto deste obradoiro, está financiado con 370.000 euros
ten un proceso de selección entre persoas desempregadas para facilitar a súa empregabilidade. Por tanto, xa que a Xunta é quen destina os recursos públicos a facilitar a empregabilidade destas persoas, ten que ter un control sobre o destino, efectividade e a eficacia dos recursos públicos que está a aplicar. Tanto na Merca como Ramirás e Cartelle imos presentar iniciativas, obviamente, como decía, tamén imos presentar no Parlamento Galego, porque a Xunta ten que dar explicacións deste destino dos recursos públicos que ao fin son de todas.